Se as árbores falasen, esta figueira tería moito que contar. Unha das historias chegou a ela a través das raíces do tempo e fala doutras figueiras, ou dela mesma. É a historia dunha muller do Grove. É a historia de todas as mulleres. A árbore contaría así. Marirrosa viviu hai 300 anos, ou máis, baixo o poder desapiadado de don Juan de la Meca, un señor, dono das terras, que posuía tamén as vontades das persoas e quixo facerse co corpo de Marirrosa. Mais ela non aceptou o seu destino e rebelouse, espertando a ira do señor, que non sabía o significado da palabra non. Sabendo daquela rebelión, a veciñanza asumiu a loita como propia e xuntos fixeron xustiza. O señor feudal acabou colgado dunha figueira, como a min, quizáis de min mesma. Desde aquela, as xentes do Grove reciben o nome de mecas e mecos en recordo daquel señor que a xustizaron. E cando lles preguntan quen matou o meco, unhas e outros contestan a un tempo: matámolo todos.